Me pareceu ben porque estuvimos acertados de cara a porta e nos saí como queríamos. Foi moi boa a experiencia e me o pasei moi ben e conseguimos noso obxectivo gañar o campeonato. Bueno, chegamos ao final dunha bonita aventura. Non sei se foi máis bonito o camiño que o final, pero bueno, de todas maneiras eu creo que valorar este partido que se pode decir dunha final contra Cataluña, a verdade que estuveron os rapaces moi tranquilos, e creo que dominamos todas as facetas do xogo, que pouco a pouco no campeonato foron crecendo. Simplemente agradecer á dirección deportiva desde momentos iniciais da preselección hasta esta final e o título que conseguimos agora, agradecerlles a súa colaboración, aos dos clubes e aos dos pais dos pequenos que é fundamental, e sin eles ao final son os auténticos protagonistas. Un luxo e moitas gracias.